Cerqueiros galegos acusa a ministra de Traballo e os sindicatos de non loitar polos intereses dos traballadores. A complicada situación pola que está pasando o sector do mar non é diferente no cerco galego, logo das medidas que o Goberno central anunciou o pasado martes e que os pesqueiros as consideran insuficientes, desde o sector aseguran que unha vez rematen as campañas que están actualmente activas, moita xente deberá ir ao paro. Pois sí, que os barcos van a ter que amarrar, estes barcos, os arrastreros, así que se acabe a rincha, que é o que lle vai a zafar a situación do ano un pouco, ben, despois van a ter que amarrar. E nós, se vamos a costera da Anchoa, a costera da Rincha, bueno, ahora ven a da Sardiña, o Xurel, esperemos que atraque o Xurel, que atraque, senón, tamén tendremos que amarrar, traballaremos esos meses, poucos meses, e amarraremos, e botaremos a xente ao paro, e a que se faga o goberno cargo dela. Xa que non nos quere aguantar as empresas para que podamos traballar e manter aguantar os armadores cos barcos e aguantar a xente traballando, amarraremos os barcos e a xente ao paro. O vicepresidente de Cerqueiros Galegos sinalou que non necesitan axudas e o que precisan é unha baixada xeral de impostos. Porque sempre nos tratan un pouco máis de pardillos. E tamén somos moitos. Somos moita flota, tamén dar moitos millóns. Eu non vou de acordo en que dean axudas non. Que nos saquen impuestos e que baixen o gasoil. Que nos saquen impuestos e que baixen o gasoil. Que non nos cobren o IVA do peixe, que está moi caro, tamén, das cuenta? Todas estas cousas están moi caras. Aquí non facemos máis que pagar cartos, sacarllos a quen traballa, para 40.000 ministros, 40.000 asesores, 40.000 que están aí gobernando. Así mesmo cargou contra a ministra de Traballo, a que acusou de non saber xestionar unha empresa. O representante dos empresarios, dicirlle me parece que foi a Yolanda Díaz, dicirlle a ministra, non, como non vamos a despedir? Temos que despedir. Si podemos aguantar a empresa, se somos 10, e podemos aguantar a empresa traballando con 8 ou con 7, teremos que despedir a 2 ou a 3. E aguantar a empresa, mas aguantar o resto dos traballadores. Senón que faga, como lle dixo outro, que faga ela unha empresa, a ver cantos pon. Desde a entidade tamén arremeteron contra os sindicatos, sinalando que non están velando polos intereses dos traballadores, logo das subvencións que rexistraron por parte do Goberno central. Unha vez, nunha asamblea, tamén así de todo isto, dixía o presidente dos empresarios gallegos, con todos os sindicatos alrededor, eu jamás vin un sindicalista que fixera un puesto de traballo, pero jodelos todos, sí. Isto foi así. E dixo toda a razón do mundo, porque os sindicalistas non fan un puesto de traballo. Están aí toda a vida a chupar da canoa. Viven do cuento, porque defender ao traballador non. E agora menos, E agora con este goberno menos. Resulta que pagándolle como lle pagan tantas subvencións aos sindicatos, onde están os sindicatos? Isto pasa o mismo, tes un can, daslle de comer, fártalo ben, e xa non ladra. Xa non ladra, deitase a dormir e acabouse.